Ola a todos. Cando eu era pequena, había un son que aterrorizaba aos nenos. Era o chifro do capador. Normal, porque cando se poñían a capar os animais, os pobriños berraban e berraban e os nenos marchábamos aterrorizados. Pero de feito o capador era unha figura moi importante porque coñecía as persoas, os lugares, lugares ás veces moi afastados que percorrían de a cabalo, a pé ou en mula. Bueno, por que vos conto todo isto? Ah, pois porque o protagonista desta noite é gaiteiro e capador, o cal xa nos parece un luxo auténtico. Esta noite con Ramiro, que é como se chama o protagonista, imos falar de música, de cando tocaba cos veciños con 6 ou 7 anos, de cando as mozas os contrataban para ir a animar as ruadas, de cando os contrataban para ir ás festas, pero tamén queremos que nos fale do seu oficio. Así que se algún de vós non sabe moi ben como era iso de capar os animais, que quede, porque esta noite en Alala temos o capador de Muras. E digo eu, os gaiteiros aprendían a forza de tocar, repetir e repetir, e a ser capador, como se aprendería? Aquí me presento eu, Ramiro Capadori. Sempre fun moi divertido, aínda son algo, pero non tanto como antes. Era bailador, cando se podía bailar ben das pernas, que agora non queren bailar, era algo pillo para as mozas e algo de todo. Algo de todo, sí señor, porque dicir só deste home que ten corte de capador non é exacto. Ramiro é bonachón e alegre, sesgos dados pola profesión. Capando coñeceu xente e historias. O seu territorio ía desde Forcarei ata Silleda, iso sí, casa por casa. Pero o capador naceu en Muras, naceu, medrou e reproduciuse ata sete veces. Para alimentar semellante prole criou gando e cultivou a terra. O tempo sempre o aproveitou ben, porque de novo capaba polo día e ía ás ruadas pola noite. Aquelas xuntanzas nas que Ramiro tocaba en pechado e cantaba en aberto para que as mulleres o oísen ben, porque habendo mulleres, o capador sempre ía ás festas acompañado dun elemento delicado e íntimo que manexaba e manexa con mestría e que ama profundamente. Para min a gaita é moi divertida. E se afina ben, mellor, e se sinto outros gaiteiros tamén moi gústame moito oílos. Cantos máis gaiteiros oio, máis me gusta escoitalos, como tocan. Dos de antes e máis dos de agora. Os nenos, cando éramos pequenos, tiñámoslle moitísimo medo ao capador. Sí, era verdad. Ti víalos correr cando chegabas. Vía. Eu iba de a cabalo e vían, e sacaba o chifro. En primeiro non, pero o que sacaba o chifre e tocaba. Vía que ni Dios, labraba. Eu, non, meus amiguiños, volvede para aquí que eu non vos fago mal. Volvede pa aquí, eu non lle vi nunca a cara ao capador, eu corría. Houbo un capador vello, metíase moito cos rapaces, e dicíalle: "Vinde para cá, que xa levo aquí dous na alforxa e aínda me faltan outros dous." Daquela, pero era así, era un home malo, non era cariñoso pro rapaz. Mi madriña. Tes o chifro aí? Teño. O chifro que era de teu pai e de teu avó. Sí, Telo? teño. Como era o asunto? A xente chamábate á casa ou que? Como se facía eso? Porque antes non había teléfonos. A xente, eu iba ás feiras, a Bandeira, a Silleda, por aí a Forcarei, e a xente Iban moitos á feira e outros iban por avisar o capador. Canto cobrabas por capar? Vouche dicir o que fixen un día antes de comer. Sí. Salimos de aquí á mañán e fomos comer a Silleda á 1:30. 14.500 pesetas ganadas. 14.500? Sí. Á tarde fixemos outras 12 ou 13 alo menos. Mi madriña. E non dei terminado, xo, senón facía 30.000 pesetas. Eu andaba cunha mula ben aparelladiña, esquiladiña aquí, todo así, un risco da clin, non sabes? Bueno, entón ti chegabas, non? Chegabas á casa, tíñanche o porco alí xa, ou a porca. Eu chegaba á casa, a mula xa tiña acostumbrada que onde había unha cancela, jurráballe así co peito ou co fociño, e se me abría a cancela, e a cancela volvía a cerrar de seu. Anda. Desas de entrar para un agro ou así. Estaba todo automatizado. Para ir ao atallo. Canta xente podía agarrar ao animal? Se era moi grande, desas de 100 kilos para arriba, esto, se cara chamaban dous ou tres veciños. Se cara había dous detrás e dous na cabeza. Déixame ver. Pínchalo con esto. Sí, coa cuchilla, Agulla sí. e a Mira, cuchilla. collo así, mira. Así, así ou así, mira. Pero así xa queda máis práctico, pínchala así. Cóllelo coa viña e aprétalo ben para que faga duro. Entonces falle tras, e xa sale o huevo por fora. Como estés os dedos apretando para que faga duro, ves? Sí. Está apretando e pínchalo aí ras, e xa se bota o hueviño fora. O secreto. Bueno, o capador, aprendendo un que queres aprender, un novicio, vaille explicando como é. E vaise corrigindo, vaise practicando, capando, e o capador veteranos enséñalle como, vaille enseñando como se fai. Eu con esta agulla, con esta cuchilla, teño ganado moitos cartos. Ai, ai, ai. Ajá. Así. Ahora que agora Ramiro, agora o noso. Nin que os operan, que non berran moito. No, berra máis se lle pon o perro pescozo. Moito máis. Mira o tempo que leva. Mira o reloj. Cando empeza a capar un, a ver o tempo que me leva. Lévame por aí medio minuto, aínda non. 4 segundos a máis. Gústache o teu traballo? Sempre me gustou moito. Mira, desde que aprendín, eu para min capar era un gozo. Era gozar e capando. Pero non che daban pena os pobres animaliños. E nas porcas moito máis. Non, aunque sangrase ou como fose ou tal, non me facía daño ningún. En cambio, se vía unha persona sangrando, mareábame. Mira, máis de tiñas fama de capador limpio, que se di. Tiña, de limpio verdad. quero decir. Ah, eu capaba limpio, sí. Que non. Moi limpiña, se viñan sucias da cuadra, mandáballas lavar antes. E morríanche moi poucos animais. No, apenas morrían. A capar podíades pasar varios días por aí. Sí, eu botaba 15 días sin vir á casa. Capando todos os días, canto podía morir. E a vez que máis botei 21 días sin vir á casa. Desde Ese día viñas cos cartos que che salían polas orellas. Levoume a muller unha muda á Silleda. Dixe, se non veño para tal día, lébrame o día da feira de Silleda, unha muda para me cambiar. 21 días. 21 días. Capando. Sí. Por que se capan os porcos? Amais as porcas? Porque se non andan uns de cabalo dos outros, sí. Dunha vez, nunha granxa andaban 13 porcas, montou unha nunha e outra por detrás noutra, e outra por detrás noutra, 13. E máis, engorda moito mellor. Porque antes había unha raza de porcos que engordaba mal, eran máis estreitos. Xa. Entonces queríanlle poñer carne e había que capalos, senón non se daban engordado. E ten que ver o que un porco este capado ou non co sabor da carne? Sí. Sí, moito. non? Sí. Porque din que cando a carne sabe así como rara, sí. a bravío, é que é dun porco sin capar, é certo sí, eso? o porco máis que a porca. E que outros animais capabas? Capaba carneiros. Años novos, corderos logo, Sí. corderos son os grandes tamén, pero Sí. buixos tamén. Sí. E bois grandes, bois dese de puesto, que a pica do abuelo ven unha patada nunha rodilla, que fun agarrada a rodilla un pouco, e despois volvín así medio enfadado, e nin que patease nin o debo. Suxetar a un boi para capalo, Sí. como se aguanta un boi? Hai que atalo a un árbol ou a unha argola por aí ben amarradiño, ben xusto, que non anda moito tal. Pero ao que lle botan as mans aos huevos encóllense, a un non dan unha patada para nada. O que é pedra a apretar O que lle pedra a apretar, miña filla. Home, claro, Ramiro. Mira, dixéronme que cando ibas ás casas, que ás veces que te metías cas mulleres un pouco, cas mozas. Bueno, pero de palabra. De palabra, sí, claro, non digo nada. Ah, sí. A ver, como era ese asunto? Eso sí, bueno. Dicíalle bromadas, chistadas de tal. E ás veces dicíalle algunha, moi guapa ese. Ai, me ca. A sacar á vista de tres ou cuatro que había alí, ou máis mozas ou así. Vaichas pagar o corpo. Dicía eu, botaban a rir todas. Non? <laughs> Vaichas pagar o corpo, era moi guapa ademais, eh. E elas gustaba que dixese que era guapas. Como moitos sitios de montaña, facíanse no inverno moitas ruadas. Esta zona particularmente, xunto coas montañas de aquí do lado do norte de Ourense, era unha das zonas de Galicia onde máis se fixeron, de feito sobreviviron hasta hai pouco, por aquí, por Beariz, Forcarei, Avión, toda esta zona. Entonces as mulleres pois picaban nos mozos coas coplas, pois dicíndolles cousas coas coplas, eles contestaban e así empezaban ese xogo, eso que se chama aquí en Galicia facer o amor, que non significa pois exactamente o que significa en castelán, sino que significa o xogo amoroso, non? O de, bueno, pois mocear. Ramiro, por exemplo, foi moitas veces a tocar esas ruadas. Pois vamos a entrar aquí dentro a falar con esta xente que xa hai que non na vin. E despois xa lle armaremos aí un pouquiño de festa, con as panderetas e a gaita e tal. E vamos aos bailes por aí e ás ruadas que había, e veña cantando polo camiño e botando atruxos. Eu atruxaba moi ben, pero agora estou afónico, e é do tabaco, non sabes? E atruxos e cantar e vamos antes para un bar e do bar salíamos cantando festeiro, moito, moito. Gustaba máis ir ao baile que ao salón. Vamos, que ao cine. Moito mellor. Hola, buenas, amigos, hombre. Cuánto tiempo sin vervos. Tiempo sin Me alegro mucho. Hola, Félix, Pepe, Maruja, me alegro mucho. A solteira son moi pu, a solteira son moi pu. A solteira son moi pu, pirulí, son moi pu, pirulí, son moi puras en amores. As casadas tamén fo, as casadas tamén fo, as casadas tamén fo, pirulí, tamén fo, pirulí, tamén foron coma elas. E os homes dan o cu, e os homes dan o cu, E os homes dan o cu, pirulí, dan o cu, pirulí, dan o corazón por elas. Do Santo Cristo. Aínda son agora divertidas, eu canto máis antes cando era novo. Cantar, mi madre, iso era maravilloso cando éramos novos, agora non cantamos tan ben, pero... Toleamos, que agora divertímonos máis que cando éramos mozos un pouco máis. É música, música é unha maravilla. Ten algo de todo. Cando estás triste, a música tamén non te pon moi alegre. E se estás alegre, ponte máis alegre. Ramiro moi bo e ademais acapadora, e hai que ter cuidado con ela, eh? En primeiro lugar, non se pode facer demasiado confianza, eh? Aínda hoxe, todas. onde vai Ramiro vai a gaita. Ao comer alí nos no pulpeiro, xa casa de gaita e os outros pandeireta e No, cántico. Que veñen gaiteiros por de nós, acordeonistas. Armamos cada follón del carajo. Que eran as ruadas? Que eran? Pandereteiras, tocaban panderetas, se cadra un home máis unha moza, un mozo e unha moza. As mozas botábanlle cántigas, tiña alí un mozo e botaban indirectas aos mozos, cantando, non sabes, en cántigas desas, botaban indirectas Picardías, sí. aos mozos, picardías desas. E entonces, os mozos quentábanse, despois iban collían a pandereta, e despois que lles botaban ardendo. Os homes tiñan moito papo, non? Porque elas pagaban aos músicos, Sí. limpiaban os sitios, e eles iban a bailar. Eles, sí, elas a bailar. E antes íbamos pola taberna, que aí na Araña había unha taberna. E de unha vez, eu como aínda era amigo de trangalleiro, algo trangalleiro, por aí esas cousas. Dille, bueno, todos imos facer unha cousa. Imos desfilar como se fora no exército. De tres en tres. E todos cantando. Entramos polo portal pa dentro, e era moza, oi, oi, aplaudíndonos, porque entrábamos tantos mozos, e non parábamos de entrar, veña, veña, veña. E despois pa ruada. Éramos moitos, e despois pa ruada. E claro, ibades contentos. Íbamos contentos de beber, viño blanco con azúcar mandaba carallo. Ti cando empezaches a ir ás ruadas tiñas, non sei, 12, 13 anos. Eras un neno aínda. De 14 xa me gustaban as mozas. Íbache preguntar eu, xa me gustaban as mozas, xa acompañaba as algo, se era cerca, senón aínda tiña medo por aí ao lobo de noite. Miñas pobres. Para volver. Miñas pobres. De 14 anos. Pero o medo corría. Pero xa era facía andar arredor das columnas nos cubertos cando chegábamos. E como se fai antes andar de entrar pa dentro? Como se fai andar a unha muller arredor das columnas? Porque queríalle meter mano. Era chiso. Entonces ela escapábame. Eso con 14 anos. Sí, con 14 anos, de verdad. Como serías con 32? Oh, despois xa era veterano, de 32 xa era veterano. Despois non facía falta. Despois non escapaban. Mira. Pero éramos rapaces. E claro, as vellas non facía máis que atende tino cos mozos somos moi pillos, e despois engáñamos e tal. E estaban máis endoutrinadas as mozas que nós. Nós que nos sorprendían eran os mozos veteranos. Cando éramos máis chavalas, de 16, 17. Que vos dicían? Que había que facer que? Ah, meterlle mano é dunha maneira e doutra, e, bueno, ilas quentando logo, dicindo o natural. Xa. Ilas quentando antes. E elas dicían de todo o contrario. Era verdad que se quentaban, pero eso era cando un era máis veterano. Primeiro quentábanse, despois, a volta de tempo, iba aínda pouco a pouco. Iba todo. Pa todo hai que saber. Todo. Claro que sí. Pa todo hai que saber. Ah, eu aprendín a capar a conta das porcas e máis porcos. Pois as mozas, para chegar a algo, había que disfrutar. E agora, mira que fácil é. Nós íbamos os mozos ás mozas, pero agora van as mozas aos mozos. E xa van por onde elas dormir con eles ás casas. E iso está ben ou non? Eu paréceme que está ben, que disfruten de novos. Eu penso que está ben. Para min sí. É moito demais, pero bueno. A ver, está ben ou é moito demais? Bueno, char ben, pero a min gústame así. Porque eu tamén era jímaro e tamén me gusta que sean todos, que todos disfruten de novos, que despois de vellos non se disfruta nada. Mallaba moito millo, eh. Cada 2 horas, un claro de millo. De ao pé de Cenferrados, de bulla. Dunha casa para outra, levábase a mao, así, por exemplo, desta casa para esa outra, ou así. E ese era deste lugar, de aquí, para a Araña aí para baixo, levábase coas vacas. Aí bótase o millo encima. Isto criba, ves? E sale o millo limpio por alí para un saco ou por onde se queira. Dúas personas mellor metendo espigas, unha dun lado e outro do outro, porque entran as espigas por dous sitios á vez. Manolo, Daniel, siguen solteros. Puñeron os rapaces como que eran empresarios eles, empresa Cortizo. Ahora están casados. Pero... Tes sete fillos? Sí. E ningún deses sete fillos é nin gaiteiro nin capador. Non. Aprendeu o capador e xa lle empezaba a dar moi ben o máis vello, mira. E iba a ser bo, que é listo que nin Dios tamén, eh. Son todos, eh? Gracias a Dios salieron moi listos todos. O teu avó, cando che regalaron a gaita, Sí. dicíache que a ver se facías como os gaiteiros de Soutelo, sí, non era? Decía, cando eu andaba empezando, decía, a ver se aprendes ben, que os gaiteiros de Soutelo vinos eu dunha vez na estrada, e meu fillo, un pasacalles que daban pola estrada abaixo, e todos dos balcóns aplaudindo e botándolle pesos en plata, non daban feita a coller os pesos en plata. Mira, daquela, a plata que valía. Aínda me regalou a min 20 pesos en plata. Como se chamaba teu avó? Antonio. E teu pai? Cortizo Troitiño. E teu pai? Meu pai José Cortizo García. Antonio, José e Ramiro. Sí. Tres xeracións de... Porque meu abuelo era padriño meu. E resulta que dixeron alí nun pueblo de Chando xa a iglesia. Señor Antonio, como lle vai poñer ao neto logo? Como lle vai poñer? E dixe, poñereille o meu nombre. Poñereille Antonio. Home, o seu... Despois usted vaille chamar Antonio Vello e el Antonio Novo. E dixo, pois logo xa non lle poño. Muño. Limpeiro. Deille premiación e despois estaba novo, pero tiña algo de óseo pouco. Por dentro, premiación e por fora, e despois pintura. Non moi mudiña, sabes por qué? É para os porcos. Entonces, algo máis brava. Cuidado, non rebaledes. Non hai luz aquí. Non. Roeron o cable e agora quedou de vir o electricista e non veu. E agora tiña que vir. Churra! Vou salir rindo aquí, caramba. E como é a vida con 78 anos? Como é? Sí. Bueno, mellor... É divertida? É máis tranquila? Como é? Bueno, tranquila, se tes tranquilidade, é tranquila. E non traballas, e pagan algo tamén por iso pagamos antes, e tes cartos para ir onde queres, para te vestir, para regalar se cadra algúns ou para o que faga falta. Os cartos porque por eso, os cartos son importantes? Son. Os cartos son importantes porque se vai un home sin cartos, xa é como se levara moito medo. Xa vai acojonado, sin cartos. Iso é verdad. Inda eu ás veces, digo, levo moi poucos cartos, vou coller algo máis. E se che tocara o gordo de Navidad? Eu agora casi, home, Que farías con eso? Repartíallos aos fillos. Mira, eu repartíallos aos fillos. Para min chama o que é eso. Home, quedaríame con algo se cadra así. Pero villos de repartir a todos. Bueno, que lle vas pedir aos reis? Ao rei. Aos reis magos, aos que lle reis vas pedir? Magos. Salud e suerte para todos. Outra cousa non lle pido. E á vida, que lle queres pedir á vida? A vida é que duras un ano máis para poder andar algo de diversión por aí. Tamén, que duras un aniño máis. Divírteste agora? Sí, yo, se vou por aí, divírteme, paso ben o tempo con moitos. Eu paso moi ben porque conozo moitos sitios. Eu vou por unha festa adiante, por medio da festa, é un hola Ramiro, outro hola Ramiro, e logo, como estás? E ven cara a min, e ás veces teño que tratar eu de marchar e enseguida topo con outro máis adiante. E nada, quedo falando con eles. Eres como unha silva, eres como unha silva, engánchase todo. Enredo o meu tempo así coa xente. Ou xa echámonos moitas cousas, non sabes? Aínda se podía vivir mellor, porque agora que cobramos unha paguiña. Pero o corpo non pode comer moitas cousas. Bueno. Aí está. Aínda vou comendo de todo tamén. Fai cada tarta que sabe que é unha maravilla. Cociña ben, carallo. Ostra. Mira, vale máis esta muller que tiña a comida ao seu punto ca canto vale todo canto temos. Pero eu antes dela tivo moitas mozas boas. Tivo mozas pronto. Pois aínda falamos 8 anos. No, Isto é, casi 9. Mira, ela acórdalle mellor que eu. Era faladeira e pasabas moi ben o tempo da ela. Contestaba, che volvía xa, volvíalle ti a contestar, volvía ela outra vez a tal, cada un tornaba do seu, non sabes? Eu tiña moitos mozos. Tiña, pero Ramiro era máis formal. Pero despois ao que fun eu plantaron, xa non, a mí todos me querían ben por aí, e xa non me metía en competencia, non trataban. Disfrutaches moito con Sara. E máis con outras ben tempo antes, con moitas, con Pero varias. con Sara máis. Bueno, porque estivo máis tempo sempre. Claro. Non sei como eran as outras, pero Sara debía ser moi guapa para. Era ben feita e ademais moi alegre falando, falábamos, seguíache unha contestación moi ben, eu facíalle unha pregunta, ela contestábame, e despois arrancaba ela con outra, pero outras iba por delas. Faláballe calquera cousa, contestábame, pero despois non sabía arrancar cunha palabra para diante, dicir, pois, isto ou aquilo. E non íbamos a falar das vacas, como decían algúns mozos que iban por andar mozas que non facían máis que falarlle das vacas. E así as mozas aburríanse de, nos querían, e máis éramos mozos varios. Eras pillo ti, eh? Claro, home, non iba a ser, tiña que ser, senón xa para ser tonto. Ai, mira que bonitos son estes. Claro. Mira, ten tres. A mí gústame moito andar aí antes. Este é un champiñón. Un champiñón, pero xa está un pouco pasados. Xa non valen para comer. Sara conoce moito mellor. Sí. Porque eu se cada quedaba así esperando no coche ou iba un pedaciño e ela iba por alí adiante e conocías todo. Claro. Polas carballeiras adiante. Eu fíame das que collo eu na miña man. Cando ao loro. Sí. Como as hai parecidas. Se cadra vai picar un onde non debe. Din que son moi venenosas, que matan a un. Non sei. Hai algunhas, sí. Eu máis ti non queremos morrer. Non, pero temos que ir cando sea. Cando nos chega a vez. Nada. Algunhas mozas, por exemplo, non eran, eran máis amigas de besar que ela era cando era moza. Cando era moza, queríalle dar os besos, máis ou menos, e eu repetíaches, pero non como outras que remangábanse nun e veña a besarte, veña a besarte. Sí, algunhas sí. De verdad como sí. Díxolle eu, pero eu quero che ben, hixo. Ala, pois a ver que che dou logo. Aos 78 anos, un pensa máis nun ou nos que veñen atrás, nos fillos, nos netos. Bueno, no eu penso máis en min que me quedan poucos anos pra ir pa lá, pra outro mundo. E iso dáche medo? Non, medo non. Eu nunca tive un medo a eso, a morrer, nin eso. Pero vexo que morren moitos, aos máis novos ou outros máis vellos, e digo eu, bueno, agora ve, hai os anos hai que ir indo. Pero aínda che quedarán moitas cousas por facer, non, Ramiro? E se cadra aínda me quedan 7 ou 8 anos ou. Eh? Sete, Aínda tes que seguir capando un pouco máis. Ah, entre mentres poida, sí, ó. Entre mentres dea conducido, voulle. E se non se é moito tal, que me leven. Ou que veñen por min, aunque sea, claro que veñen. Disfrutaches máis de gaiteiro ou de capador? Bueno, disfrutei máis de capador porque collín cando iba empezando a ter algo de conocimento, e máis ganaba cartos, e vestíame ben, e tiña cartos para disfrutar cos amigos por aí, e traía cousas para a casa. Mira, de gaiteiro estive un contento. Naquela juventud nova, moi alegres. Pero de capador pasei moito mellor. Divertíame coas mozas, coa xente toda. Que suerte tes. Paseino como mozo, de caseime e como mozo. Outra tal que despois sabían todos que me casara, non sabes? Eu non podía meterme por solteiro, eso non me gustaba tampouco. O sexa, que estás moi contento co que fixeches. Sí, moi contento. Tócasme outra vez, pa acabar? Toco. Ti pouca fuerza agora. É que ben a tocaba, eh. Que non é que diga eu que a tocaba ben, é que a tocaba ben.